¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. La mayoría del Comité Federal del Partido Socialista votó a abstenerse en la votación, como saben, de ayer domingo. Otra cosa es qué va a pasar con el Partido Socialista en el futuro más inmediato. De eso vamos a hablar esta noche. Para empezar, nos detenemos aquí en Galicia. ¿Qué cicatrices ha dejado la crisis en Galicia? Hablamos de innovación. El 60% de las empresas desaparecieron durante esta crisis económica. Arrancamos. Mucha política, pero también mucha crisis de la que hablar esta noche. Julio Sequeiros, muy buenas noches. Hola, Fernanda, Sensación buenas noches. Después de lo que pasó este fin de semana, de qué va a pasar en el futuro inmediato del Partido Socialista. Hombre, yo por una parte estoy incluso agradecido, ¿no?, a que el PSOE se haya reencontrado a sí mismo, ¿no?, después de una etapa que son 5 años. Encontrado a sí mismo. Sí, es decir, un partido de orden, un partido que se puede contar con él y un partido que, optando por la abstención, abandona a todos aquellos titubeos o tentaciones antisistema que por lo menos bajo mi punto de vista tuvo en los últimos 5 años, ¿no? Toda la legislatura del señor Rajoy y el año que también, digamos, está prácticamente perdido y que el haber perdido ese año no nos va a salir gratis. Adina Dumitru, muy buenas noches. Muy buenas noches. Titubeos antisistema, dice Julio Sequeiros. ¿Tienes la misma percepción de lo que ha pasado con el Partido Socialista en los últimos años? No, no tengo esa percepción, pero sí tengo la percepción de que esto era predecible. Hace unas semanas ya hemos visto que esta era la dirección que iba a tomar el PSOE. A mí me parece una especie de pucherazo que la parte más mayor, que digamos, la vieja guardia del partido está dando en este momento a una parte del partido que no ha encontrado su rumbo de momento y que tiene que encontrar su rumbo. Gonzalo Rodríguez, muy buenas noches, perdona. Julio habla de titubeos antisistema, está buscando su lugar, ¿tú qué opinas? A mí a verdad que me pareceu simpática utilizar a expresión orden. Me pareceu, porque ordenado esto, cualquier cosa menos ordenado, desordenado, caótico. Un se preguntaría, unha das cosas que me preguntaba, digo, pero esta xente ten un regulamento, estatuto ou algo así que decida como se toman as decisións, porque de repente dicen en Madrid, ah, no, que a xestora galega cuya única función é convocar un congreso, non pode convocar un congreso, entón cual é a función da xestora e como se organiza isto? Ordenado, non é? Eu o que si digo e resumo é que o futuro do Partido Socialista xa non depende deles, o seu futuro, utilizando o símil deportivo, non dependen de si mesmos. Miguel Anxo Bastos Boubeta, boa noite. Boa noite. De quen depende o futuro do Partido Socialista? Aí depende de moita cosa. Os que ahora hai que esperar ao día siguiente. Porque ao principio, ao día siguiente de sí, que? De que voten. Porque ahora están todos entusiasmados, por o día siguiente van quedar desolados. De que voten o sábado. O sea, os que voten o sábado a investidura, despois o día siguiente van quedar mirando así po aire, así todos desolados, dicindo, e que fixemos? Non? Porque esto rompe o partido. O sea, eso non ten... Pronosticas ruptura do PSOE? Ruptura non sei, pero desde logo que se van desangrar en máis eleccións, máis primarias, máis congresos, que vai pasar unha cousa así, eu teño certo. E ti disfrutando. Claro, chego o alcalde de Junco as bases, dan unha porta das narices, esta democracia interna que me gusta a min, tanta democracia que lles leva. A democracia interna disolve os partidos. O que decía Mar Barcón un día aquí no programa, que decía, as primarias son máquinas de picar carne. De picar carne e disolver partidos, pero bueno, agallás teñan, ahora tocas de Podemos. Bueno, falaremos do Partido Socialista, efectivamente, pero falaremos tamén do que está acontecendo en Galicia, do que aconteceu en Galicia durante a crisis económica con empresas que se dedicaban á innovación. Xosé Enrique Vázquez, moi boa noite. Boa noite. Encantada de terte aquí neste programa. Imos saber do que estamos falando porque acabas de presentar un estudio no Foro Económico de Galicia que ten que ver ca cicatriz que ten deixado a crise económica en empresas que se adicaban á innovación. Adoitamos pensar que a innovación era o paracaídas, digamos, contra a crise. Foi así? Ou as empresas que se adicaban á innovación tamén sufriron durante a crise económica? Bueno, claramente sufriron moito esta perda de empresas innovadoras que se produciu tamén no contexto español, non só no galego, foi enorme, pero non só se debeu a que desapareceron moitas empresas, non só se debeu a que quebraron moitas empresas, Sino que cando as cousas van mal, bueno, as empresas buscan donde aforrar e probablemente donde buscan donde aforrar cando o que intentas é sobrevivir mañán, intentas aforrar naquelo que quizáis te permita sobrevivir dentro de 2, 3 ou 4 anos, non? É dicir, eso todo o mundo sabe que é pan para hoxe e fame para mañán, pero ao menos é pan para hoxe. Bueno, pois imos falar dese pan para hoxe, fame para mañá. Marina Carracato estivo pendente dese estudo que acaba de presentar o noso convidado nese foro económico, nese think tank montado por empresas con grupos de opinión aquí en Galicia. Cal é o resumen dese estudo, Marina? Pues por esos años de la crisis, ya lo decíais antes, durante la crisis, y estamos hablando entre el año 2007 y 2014, Galicia perdió el 60% de sus empresas innovadoras, han cerrado más de 1.500 empresas, pasando de 2.500 a menos de 1.000 en solo 7 años. Y pese a que esta curva, la que vamos a ver, es similar en toda España, lo cierto es que en Galicia, con un 26% de empresas innovadoras, Galicia se sitúa por debajo de la media estatal. De hecho, somos la comunidad autónoma donde menos dinero se dedica a ello, solo un 0,87% de nuestro PIB. La siguiente pregunta es cómo mejorar nuestra posición en el ranking estatal. Pues según este informe del Foro Económico de Galicia, la clave no está tanto en comprar maquinaria nueva o subir la inversión al 2% del PIB, que también, sino más bien en la educación. Hace falta dejar de centrarse solo en las capacidades cognitivas y en los informes PISA, por ejemplo, y dedicar más tiempo a desarrollar otras cosas. Hablamos de la educación no cognitiva y que tiene, por ejemplo, que ver con el pensamiento crítico, la empatía, la motivación, el autocontrol o la autoestima. Y a un enfoque equivocado en la educación se suman también otros obstáculos, porque según los empresarios gallegos sigue siendo difícil innovar. La primera dificultad tiene que ver con esto, con el coste económico, al que se suma también la incerteza del mercado, así como la dificultad para encontrar socios de cooperación. Eso quizás explica por qué las pequeñas empresas innovan poco y son las que tienen más de 100 empleados aquellas donde se registran más cambios en innovación. Las más grandes tienen más capital, pero también sistemas que les permiten estar siempre informadas de las nuevas tecnologías disponibles. Es difícil calificar y catalogar este tipo de empresas, las empresas que aplican técnicas de I+D, y fue por eso que la Comisión Europea identificó 6 tecnologías facilitadoras esenciales, que son estas, son las que están asociadas a una empresa innovadora. Incluye, por ejemplo, entre otros, el uso de materiales avanzados, la biotecnología o nuevos sistemas de fabricación. Y una curiosidad, en este escenario, un 17% de las empresas de nuestra comunidad indican tener alguna de esas competencias. ¿Y cuál es la más utilizada en Galicia? Pues son las técnicas avanzadas de fabricación. Pero, ¿cómo podemos crecer? ¿Hacia dónde debe ir el futuro? Pues según el Foro Económico de Galicia hay que apostar en 3 áreas. La primera tiene que ver con la educación de las capacidades cognitivas, pero también de las no cognitivas, para crear una conciencia, dice el Foro Económico, de inversión e innovación en nuestra sociedad. La segunda apuesta debería ser conectar los agentes de innovación, tanto en Galicia como en el Estado o a nivel internacional. Y por último, hace falta implementar sistemas de control y seguimiento de las políticas que vaya más allá de la parte administrativa y que midan también la eficacia y la eficiencia, Fernanda, de las inversiones. Gracias, Marina. Xosé Enrique, levamos 8 anos falando de innovación, de que a solución á crise bueno, é apostar por alternativas ao convencional. Por que hai que innovar? E é realmente tal panacea en relación co que está acontecendo? Porque pode haber xente que nos está escoitando que diga, bueno, xa están estes falando do mesmo de sempre, que a innovación, o I+D, facer as cousas dun xeito distinto, pero eu estou na miña casa, que teño que facer? O sea, realmente é así ou forma parte un pouco do discurso oficial alternativo á crise? Bueno, realmente o máis importante para unha economía é a productividade. A productividade sectorial, a productividade país, e nesa productividade ten unha incidencia fundamental a xeración de novo coñecemento, a comercialización, a xeración, a difusión e a comercialización dese novo coñecemento. Se ti me contratas a min para cavar unha leira e eu te digo, bueno, pois son 3 horas, Fernanda, e te cobro 15 euros. Eso quere dicir que eu estou gañando 5 euros a hora. Sempre e cando, imagínate que ao principio pois eu fago coas miñas mans, un culler. Si en lugar de facelo coas miñas mans e un culler, poido facelo con un sacho, e probablemente te siga cobrando 15 euros pola mesma cantidad de superficie, pero igual o fago nunha hora e te cobro os 15 euros. Non? Agora xa non cobro 5 euros a hora, cobro 15. É dicir, a incorporación de bens de capital me permite aumentar a productividade e ese incremento de productividade é o que xenera riqueza, unha riqueza que logo a que podemos utilizar para, bueno, eso que de todos tan querido, menos de Miguel, que é o estado de benestar. Claro, Miguel estaba sentindo mentras ti estabas falando, pero eu insisto en tratar de trasladar estes discursos á xente que nos está escoitando, que probablemente leva 6 anos ou non fastidiado, ou que escoita este tipo de mensaxes, pero que non sabe como se traduce esto, como se aplica esto á economía real, a xente que quere facer as cousas de outro xeito, como? En primeiro lugar, non hai receitas. Partamos de aí, non? É dicir, non hai, si houbera unha receita, si fora algo tan sinxelo como decir, investimos o 0,84, 0,87% en I máis D, vamos a subilo a 1% e xa está. Isto non funciona así, porque a innovación é un proceso secuencial, acumulativo, dependente dos esforzos que teñas feito no pasado, e por eso dende o Foro Económico de Galicia no, falamos de temas que teñen moito que ver con cuestións estructurais, con reformas institucionais, e falamos tamén de como estimular os cambios sectoriais, como favorecer que a poboación ocupada se vaya trasladando dende sectores menos productivos a sectores máis productivos. Entón, non é unha cuestión de tan só de poñer diñeiro encima da mesa, sino tamén de conceptualizar estos procesos como algo máis que un descubrimento. De un descubrimento en sí mesmo non sirve para nada. A ver, sectores máis productivos, cales serían? Os intensivos en coñecemento. Isto quere dicir que non falamos só de microelectrónica e biotecnoloxía, que son os sectores que normalmente a un lle poden vir á cabeza. Un sector intensivo en coñecemento poden ser algunhas partes da cadea de valor do noso sector do automóvil, pero non todas. Poden ser algunhas partes da cadea de valor do sector farmacéutico, pero non todas. Poden ser incluso algunhas partes da cadea de valor do sector pesqueiro. É dicir, cando un pensa no sector pesqueiro, solo pensa nun barco con xente pescando e traballando, pois cando ven a pesca, 48 horas si fai falta. Bueno, ao redor dun barco hai un montón de coñecemento que ten que ver cos sistemas de descartaxes, coa óptica para identificar os peixes, cos sistemas tecnolóxicos para pescar, co propio barco, no? Hai un montón de coñecemento arredor diso. E como se introduce ese coñecemento? Porque pode haber un risco nese discurso que trasladar a carga da proba, digamos, á xente que ten que emprender. Como se traslada ese discurso á xente que está bueno, pois, tratando de montar algo? De dúas formas. O sea, é a administración a única que pode mobilizar isto ou hai algo que se pode facer dende a iniciativa privada, digamos? A administración pode facilitalo. Como? A través de reformas institucionais que permitan non tanto dar un apoio, non tanto poñer unha habitación a alguén para que poida traballar cando quere montar unha empresa, sino liberar o seu potencial, non? Desde o Foro Económico de Galicia creemos que é importante liberar esa capacidade, ese potencial como? Pois tocando institucións concretas do noso entramado político-económico que teñen que ver bueno, pois desde a facilidade para crear e cerrar empresas, a facilidade para introducir flexibilidade no noso marco laboral, na dirección da flexiseguridade, na dirección dos trámites que teñen que ver pois, bueno, coas relacións coa administración, etcétera. A ver, espera, es que Miguel Anxo Bastos está a punto de estoupar. Teño que deixar que fale. A ver, No, por que estás tan contento? No, gústame o que estou escoitando porque además me gusta o concepto este que acaba de introducir ahora de que hai coñecemento en todas partes, porque tal como se plantexaba aí, parece que só hai coñecemento na fotónica, na robótica, na tecnoloxía, e no, e hai coñecemento nun hotel, hai coñecemento nun bar, Pero, hai sí. coñecemento nun Pero como se barco de introduce no pescador. sistema ese coñecemento? É moi difícil introducir porque é un conocimiento tácito, non está articulado. É aprendizaxe por experiencia, é un conocimiento que ti non podes escribir nun libro como pescar e como descartar o peixe, como acaba de explicar perfectamente Quique. É dicir, eso sábese porque apendéchelo, tocaches o peixe moitos anos e sabes ver un peixe, xa polo cheiro sabes se o peixe é bo ou malo. E eso é unha aprendizaxe que non se pode poñer nun libro e explicar. Como non se pode aprender a explicar como se monta en bicicleta, ou como xogar ao fútbol, ou como bailar, eso hai que facelo. Xa. E isto é algo que é tácito, e iso é un dos problemas que ten o conocimiento, que é tácito e hai que aprendelo in situ, e ese conocimiento non pode ser exportado, e ningunha administración pode centralizalo. Concordas? Que? Bueno, digamos que eu podo limitar a miña produción a facer, imaxinádevos, pizzas conxeladas, ou podo tentar, ademais de producir pizzas conxeladas, producir unha variedade enorme de pizzas conxeladas para abrir mercados. Sí. Xenerar variedade é máis caro, pero abre mercados e normalmente axuda a captar novos clientes, e diso vai a innovación. Pero por que entón durante a crise tamén sufriron estas empresas? Porque podemos tender a pensar que se estaba tan axeitado o mercado, se non dependía tanto da fluctuación do que estaba acontecendo, que iban a sobrevivir ben, pero os datos que dades no informe son bastante descorazonadores, no sentido de que tamén nunha crise económica hai algo que acontece nestas empresas de innovación que tamén sufren. Por qué? Sufren porque cando o que está en xogo é a facturación, tes que reducir costes de algún lado. E reducir custos, hoxe en día, en España en xeral, en Galicia en particular, bueno, digamos que os procesos relacionados. Hoxe a un empresario, a un directivo lle preguntas: podría prescindir do departamento de producción? O normal é que diga non. Podría prescindir do departamento de vendas? O normal é que diga non. Podría prescindir dos cartos que destina a I máis D máis I? Si teño que facelo, antes acudo a eso antes que a outras cousas. E este é o motivo, é un dos motivos polos que a perda de empresas innovadoras foi tan importante, non? Á hora de aforrar, busco de onde rascar. É moi grave a perda de empresas innovadoras, quero dicir, despois de facer ese traballo de análise da crise, sorprendeuche o resultado? Vamos a ver, isto é grave, é moi grave, non? O que ocurre é que non podemos resolver os problemas de innovación nin de productividade en 6 meses, nin en un ano. Martina acaba de citar tres das mensaxes que trasladamos no documento. Bueno, un deles ten que ver coa formación de habilidades non cognitivas e coa distribución das cognitivas. É dicir, iso non é para resolver os problemas o ano que vén. Estamos falando de medidas estructurais, algunhas delas, sobre todo as que teñen máis que ver con reformas institucionais, por exemplo, que teñen que ver coa educación, e outras que teñen efectos máis de medio prazo. Agora, se alguén espera que en 6 meses fagamos algo que nos quite de onde estamos, pois isto non Vale, vai confiades na educación, pero así como teoría, digamos. No, confiamos na educación Vista porque práctica, seguides confiando na educación? Confiamos nas reformas que hai que facer na educación, pero as reformas non son Pero confiades en que acontezan esas reformas? Nós, a nosa función aquí é suxerir, propoñer cousas. Suxerir direccións, non? Suxerir direccións no que ten que ver coas reformas educativas, suxerir direccións no que ten que ver con outras institucións, non? Incluso nas políticas. E aí é onde nós podemos chegar. Ahora, si se van adiante ou non, dificilmente nós podemos chegar aí, non? Gonzalo, algo que aportar? Sí, bueno, unha das claves que hai que pensar en como articular e que é un dos grandes retos que temos aquí é como constituir medianas empresas. E isto significa cuestionar cousas que facemos e cousas que non facemos. Unha das cousas que facemos, o que se están facendo, que forman parte das políticas en este momento, é enfatizar moito a cuestión dos emprendedores. E aquí non temos un problema de ter unha tasa de emprendemento máis elevada, temos unha tasa de emprendemento razonablemente elevada, temos moitos microemprendedores e temos un nivel de microempresas elevadísimas, donde falla o noso sistema é en ter maior porcentaxe de medianas empresas, que é donde está o emprego e é donde está a capacidade de canalizar esos cambios tecnolóxicos, é donde está a capacidade de planificar esas innovacións, donde está a capacidade de participar en mercados exteriores. Participar en mercados exteriores significa tamén participar dos cambios de tendencia, de mercados diversos, de tipos de información, significa tomar decisións máis rápido. Entón, donde falla o noso modelo é en que estamos moi centrados en promover a emprenditorialidade con unha política que me parece de corto plazo, e eu non estou en absoluto en contra de que haxa emprendedores, o que estou en contra é de donde situar o foco. E utilizamos para elo, ademais, algunhas metáforas que son claramente enganosas, como por exemplo o tema del emprendedor do garaxe, no? Mito por excelencia, emprendedores que se meten en su garaje e tal, que casualmente todos os garaxes están situados en California. Entón temos dúas decisións, nos compramos un garaxe ou nos vamos a California. E están en California porque unha parte da innovación, unha parte da productividade das empresas, productividade é facer máis con menos, por decirlo así, de un modo impreciso, pero que nos sirva para entendernos, é que a dotación de capital público que existe en California en educación, en redes de comunicación, en portos, en infraestructuras, fai que as empresas que están alí situadas teñan unha competitividade maior. As oportunidades as construimos colectivamente, non as construye el empresario, as construimos colectivamente entre todos. Entonces, en esa dotación de capital que construimos colectivamente, xeneramos unha oportunidade que temos que efectivamente facilitar que as empresas trasladen e quen máis está capacitado son as medianas empresas. Por tanto, a miña crítica era que o foco do problema estaba errado. Porque como sería, hai un perfil dun emprendedor galego? Hai Bueno. o sea, o emprendedor galego diferente ao emprendedor francés ou o emprendedor catalán. O noso emprendedor tipo é un pouquiño maior que o español, que a media española, ten sobre 40 anos, ten experiencia, é dicir, como di Gonzalo, non ten nada que ver con un chaval ou unha chavala de 23 anos que monta algo nun garaxe, non ten nada que ver con iso, senón que, bueno, é un varón de uns 40 anos con experiencia profesional. Previa. Previa. De empresa, o sea, sí. De traballado por conta allea, digamos. Sí, sí. E en boa medida, nesta crise, digamos que, bueno, apareceu unha grande oportunidade que eu creo que non aproveitamos suficientemente ben, na cantidade de profesionais con moita experiencia, con moi boas ideas, asociados ademais a sectores tecnolóxicamente dinámicos, que podíamos ter, ou que podemos aínda empuxar, non, para que emprendan, non? Si eles queren, por suposto. Julio. Hombre, yo te preguntaría algunas cosas, ¿no? O sea, por ejemplo, en esta caída de la capacidad de innovación, el recorte de los fondos, por ejemplo, del asunto del ministerio, ¿qué importancia tiene, no? Otra cosa, digamos, es el... o sea, ¿cómo te diría? Más que pensar en las capacidades futuras que podemos tener en términos de innovación, el ver en el sitio en el que estamos. Así a bote pronto, sobre el 8% de las exportaciones españolas son tecnológicamente intensivas, digamos, frente a un 15 o un 16% de las importaciones. Hay otra cosa que lo conoces tan bien como yo, que es el hecho de que la innovación es algo acumulativo a lo largo del tiempo. El que primero golpea, golpea dos veces y cuatro y 10, ¿no? Es decir, a mí me da la impresión de que hay un retardo tecnológico, y no solo en Galicia y en España, sino en todo el sur de Europa, que también hablas con expertos en estas materias e incluso aluden a que o sea, España e Italia son unas sociedades enormemente rígidas, cerradas, en donde al distinto se le expulsa, Se le penaliza, se le penaliza. Claro, se penaliza. Es decir, o sea, cosa que no ocurre, por ejemplo, en California. O sea, en California simplemente pasan de ti olímpicamente y de las extrañezas que puedas tener, sean en el terreno en el que sean. Es decir, a mí me da la impresión de que el tema de la crisis lo que hizo, pues lo que dices tú, digamos, aquí hay que reducir costes y hay que sobrevivir, y se empieza recortando por lo más prescindible. Ejemplo, ¿qué pasa, por ejemplo, con los fondos públicos? Lo que a mí me parece que el I+D en todo el sur de Europa, no es solo un problema español o incluso gallego, que tiene una dependencia excesiva de los fondos públicos. Y en el momento en que los fondos públicos se agotan o disminuyen, a partir de ahí se acabó la innovación. Es decir, no es respuesta a una necesidad interna de las empresas, sino que hay esta oportunidad, pues vamos a ver si amañamos algo. Y después, sobre todo, el tema, dice, hay una frase que está en El Príncipe, ¿no?, de Maquiavelo, que es impresionante, porque dice, él le dice al príncipe, le dice, mira, no hay cosa más difícil que innovar, porque las innovaciones chocan con todos los intereses creados en el statu quo vigente tal y como está, y tienen el apoyo muy ligero, muy condicionado de los que creen que en el nuevo status quo pueden salir ganando frente a la situación actual. Hombre, a mí me parece que el señor clava, ¿no? En 1530, me parece que es el texto, o sea, hace más de 500 años que clava el gran problema que hay con A la ver, innovación. Julio plantea dos cosas que tienen que ver casi con las dos caras de la moneda. Por una parte, la rigidez del sistema que se protege contra lo diferente, digamos, y por otra parte, la dependencia del propio sistema. ¿Es así? Sí. Vamos O sea, a ver, el sistema se protege contra el que plantea cosas muy diferentes, pero por otra parte, el que quiere innovar también depende del sistema. Aquí sí. É dicir, nós esforzámonos o que podemos en explicar que temos que deixar de pensar na I+D+I como a empresarial. Aquí falamos de I+D+I empresarial, isto é importante. Sí. Como si fose responsabilidade tan só de Gaín, non? É dicir, a Axencia Galega de Innovación. Isto é algo así como decir que a calidade nunha empresa depende do departamento de calidade, non? Ou que as ventas dunha empresa dependen só das ventas do departamento de ventas dunha empresa. Por eso enfatizamos esas reformas institucionais. En realidade, a innovación en Galicia depende moito máis que dunha axencia. Depende de que liberemos ese potencial, o cal pasa por reformas que deben atacar distintas consellerías, non só a axencia responsable de poñer este diñeiro ou este outro encima da mesa. Depende diso, sen ningunha dúbida, o investimento sempre é importante, pero depende tamén de liberar ese potencial. E ese potencial só se pode liberar con reformas institucionais, non? Julio facía referencia tamén á atracción de talento e a resistencia ás ideas novas, pero hoxe en día, digamos que realmente, e por utilizar unha metáfora dura, nos pegamos por ideas e persoas. Nós debemos entrar, na medida en que poidamos, para atraer talento que implica personas e ideas, non? Esto, claro, pasa por cambiar bueno, moitas institucións informais, valores, moitas institucións formais, non? Cando falamos de seleccionar persoal en calquer institución ou empresa, pois non dá igual que prime o mérito e capacidade que primen outros criterios, non? E, por outro lado, a xente que se dedica a estas cousas non se lles atrae con 10.000 euros máis, nin con 20.000 euros máis ao ano, digamos, non? O diñeiro é importante para todo o mundo, pero sobre todo o que é importante é o entorno no que vas a desenvolver as túas... A posibilidade de que vayas máis alén, non? Entón, desde ese punto de vista, bueno, tamén no documento falamos de políticas de atracción de talento, de conectividade. Nós non estamos para competir con Stanford, ni con Harvard, ni con MIT Estamos quizáis para ter un mercado de atracción de talento no noroeste peninsular, con un nicho donde temos que lograr atraer os mellores, por suposto. Adina, que estás así como dedicada a esto un pouco. Sí, parcialmente dedicada a esto, non, porque moitas veces o discurso que se fai outras veces é a realidade, a cruda realidade da xente que está facendo cousas distintas e que se atopa que a realidade dura. Sí, a ver, varias cosas que... Está bien este sitio en el que vivimos, este país que se llama Galicia, para tratar de hacer cosas distintas? Di la verdad. Es una pregunta difícil. A ver, es una pregunta que tengo que matizar, ¿no? Una respuesta que tengo que matizar. Lo que yo he encontrado aquí hay varias cosas. Por un lado, he encontrado, y coincido con Quique y con lo que el informe ha encontrado, de que hay una falta de, hay un problema importante en la educación, un mensaje que levanta muchas ampollas aquí en Galicia, de cultivar el pensamiento crítico. Cultivar el pensamiento crítico, cultivar la capacidad de cuestionar y cultivar la capacidad de pensar organizadamente. A ver, espera un momento, Dina, que me están contando que tu micro hay que cambiarlo porque se está escuchando fatal. A ver, si nos puedes traer un micro de mano, continuamos escuchando a Dina. Un momentito nada más, siento la interrupción, No, pero no estás contando se preocupe, no te preocupes. que no se cultiva suficientemente el pensamiento crítico o no se tolera bien. Sí, yo creo que no se cultiva suficientemente y esto parte, no parte solamente de la educación universitaria, porque realmente el pensamiento crítico tiene que empezar a cultivarse desde más muchísimo pequeños. antes, muchísimo Bueno, antes. habláis de la educación Hay vosotros, cuestiones, ¿no? Sí, hay cuestiones de pensamiento crítico que no se pueden luego recuperar. Esa es la cuestión, ¿eh? Es decir, hay cosas que ya no se recuperan una vez las personas entran No los en la edad adulta, salvo un programa muy intensivo, y hay cosas que no se recuperan. Aquí hay países que nos llevan muchísimo la delantera, ¿no? Obviamente, donde yo más he encontrado esto en las universidades cultivado ha sido en Estados Unidos, en Inglaterra y en Holanda, ¿no? Son los países que realmente Cultivan esto en su sistema educativo y lo ves claramente, lo ves cuando los alumnos llegan a ser estudiantes, lo ves claramente en la diferencia de cuestionamiento. Yo no he dado clases aquí de forma continuada, pero sí he dado clases invitadas. No he conocido, por lo menos, a ver, también hay a lo mejor culturas de cada facultad, pero no he conocido estudiantes más callados que los que he visto aquí en Galicia, menos dispuestos a cuestionar al profesor, ¿no? Yo venía de dar clases en varios sitios donde cuestionar era, es decir, la forma más, el público más duro que yo he tenido ha sido los estudiantes, han sido los estudiantes, de forma de combatir lo que dices, de mirar los fallos lógicos en lo que estás diciendo, cosa que aquí no he visto, ¿no? Y ese cuestionamiento es estimulante tanto para el profesor como para el alumno. Por otro lado, también, en lo que hemos visto, yo coincido con Gonzalo en que la creatividad de una sociedad no está solamente en las empresas, ¿no? Está también en cómo se cultivan las iniciativas en todos los ámbitos, incluido en la sociedad civil, ¿no? Cada vez que hemos estudiado, por ejemplo, iniciativas de innovación social, o hemos estudiado procesos de, en todo lo que tiene que ver con iniciativas de estilos de vida sostenible, ¿no? Que es a lo que nosotros nos dedicamos, muchas veces, y me da mucha pena decirlo, hemos tenido que ir a estudios de caso del País Vasco o de Cataluña, ¿no? En muchos de nuestros proyectos, porque ahí encontrábamos muchas veces iniciativas muchísimo más adelantadas en temas de innovación social, por ejemplo. En esto también lo que hemos notado muchas veces es efectivamente un problema de la creatividad de las administraciones públicas. Las administraciones públicas deberían ser entre los organismos más creativos o que más fomenten la creatividad, ¿no? Tanto en la formación de los funcionarios, porque esos funcionarios tienen luego que prestar apoyo a diferentes procesos, ¿no? de innovación, que parte tanto que puede partir tanto de las universidades como del sector privado, ¿ah? Y ahí hemos encontrado muchas veces o nos hemos atopado con más obstáculos que otra cosa, ¿no? Entonces, el ritmo simplemente, a veces el hecho de que la administración obstaculiza en lugar de ayudar es un problema muy grande, y eso es algo que yo creo que tiene que cambiar muchísimo aquí. A ver, Adilda está metiendo el dedo en la llaga, como procuras hacer siempre que hablas. Por una parte, esa ausencia de pensamiento crítico que tiene que ver con una forma de entender el mundo que no parte desde donde tiene que partir, que es desde los... Parte más de una actitud, ¿no? Porque no es tanto que aquí no haya pensamiento crítico, obviamente eso sería absurdo pero decirlo. Que no se fomenta. Galicia tiene obviamente gente con pensamiento muy crítico. Pero que no se fomenta. Pero la cuestión es que ese permanente cuestionamiento de cómo está, del estado de las cosas, de cómo hay que hacerlas, de cómo hay que encontrar soluciones nuevas, no se encuentra en la educación tanto como se encuentra en algunos otros países. No digo que en todos. Lo dejabas claramente cuando decías, mis alumnos no me cuestionan, ¿no? Se quedan callados cuando yo les pregunto que me den caña, se quedan callados. A ver, Quique, te escucho enseguida. Julio, aquí todos estáis en la universidad, más o menos. Yo quería decir una cosa que a mí me llama mucho la atención sobre España, vamos, particularmente, ¿no? Y en Galicia todavía más, que es el contenido, es la definición de una persona culta, ¿eh? O sea, una persona culta es aquella que ha leído mucha literatura, cine, teatro, es decir, es una persona con un gran bagaje en el terreno de las humanidades. Ahora, por lo menos bajo mi punto de vista, no se puede ser una persona culta si no se es capaz de arreglar un enchufe, por ejemplo, ¿eh? O no hay, o sea, lo que es el componente técnico de la cultura, del cómo se hacen las cosas, cómo funciona una nevera, cómo se puede reparar un programa informático que pasa cuando el ordenador poner una no arranca, lavadora también, poner una lavadora, por ejemplo, y reparar una lavadora. Porque, o sea, simplemente, dice, uno coge, por ejemplo, el manual de cualquier lavadora y te lo pone allí, dice, antes de llamar al servicio técnico, por favor, compruebe que está Es que la lista de habilidades es un poco masculina. Es decir, es un sentido de la cultura como muy humanístico, frente a lo que es, digamos, el contenido anglosajón mucho más pragmático, mecánico. Hombre, yo, los dos extremos son malos, ¿no? Pero hay un punto medio muy virtuoso. En cualquier caso, Adina plantea una cosa que tiene que ver con la universidad, que tiene que ver con la falta de fomento del espíritu crítico, que supongo que tiene que ver algo con lo que tú has analizado, que tiene que ver con la capacidad de emprender o de salirte del rego, ¿no? De lo que te corresponde en un determinado contexto. ¿Estás de acuerdo con ella, con lo que ella plantea, de que no es una sociedad especialmente motivadora, digamos? Bueno, Eu creo que coincidindo con Adina en todo, sí. Bueno, que podes discrepar dela si queres. No, pero coincido no que di, ademais nos exemplos que pon, dos países dos que fala, pero, bueno, dúas cousas. Primeiro, a innovación consiste en levar a creatividade ao mercado, o sea, necesitamos moito Pero máis. Se educa eso, quero dicir, ti tes un xeito, falades da educación no estudo, tes un xeito de provocar eso, digamos. Sí, sin dúbida, non? Bueno, non vamos a ser nós os primeiros que inventamos, non? De feito, a alguén lle deron o premio Nobel hai algún tempo por demostrar como é a formación de capital humano ao longo de 30 anos, non? Nas personas. Chámase Heckman. É dicir que claro que influe os programas, por exemplo, de apoio aos nenos de 1 a 3 anos, pois que coa crise, por certo, desapareceron, pois teñen unha gran influencia na formación de habilidades non cognitivas sobre as que se asentan as cognitivas. E 30 anos despois, despois de controlar un grupo, non? Estos son os estudos de Heckman, non? 30 anos despois, pois ves que o rendemento destos chavales pois foi significativamente mellor que o dos outros. Volvendo ao que decía Adina, bueno, creo que aquí temos que transformar creatividade en innovación, só con creatividade non chega, non? Pero é fundamental comenzar por aí, vale? É certo que aquí quizáis por razóns sociolóxicas, históricas, quizáis confundimos o espírito crítico co ánimo subversivo, e isto está... Ha sido titular da noite. E bueno, pero a pesar de todo, nos demostramos a nós mesmos en canto sacamos o pé do noso lugar de traballo que que temos unha gran capacidade para introducir. Deberíamos ter máis, non? Para introducir novas ideas nos mercados. O que queremos é máis, non é un problema de si temos ou non, é un problema que queremos máis. E obviamente a universidade aquí ten un papel fundamental. O que ocurre é que vai máis alá bueno, vai moito máis alá de como somos capaces de estimular a creatividade, non? É dicir, agora mesmo as universidades están sometidas a unha marcaxe extrema dende o punto de vista externo e interno. E isto non facilita nin o emprendemento, e non só dos alumnos, dos profesores, non? Porque xa hai tempo que as empresas cada vez se acercan máis á investigación aplicada e á básica, non? Estas cousas de por que unha empresa debería unha empresa non debería, eu estou, bueno, con amigos de centros tecnolóxicos, non? Sempre me din, a universidade debería dedicarse á investigación básica e as empresas á innovación ou á investigación. Bueno, en Xapón as empresas gastan máis en investigación básica que o sector público. E en Europa e en Estados Unidos o diferencial cada vez é menor, debe haber algo aí entonces, non? E basicamente o que hai detrás da investigación básica é unha formación de capital humano que permite estar atento á vanguarda do coñecemento e aos fluxos de coñecemento internacionais, non? Miguel? A ver, que é moi interesante o tema, teño moitas cousas, tiña así moitas cosas que dicir, intentarei así acortar. Home, claro, na crise, a ver, na crise é obvio que as empresas innovadoras son as primeiras que teñen que sufrir, porque calquer, por menos no ciclo austriaco que estudio eu da crise, as empresas sempre que están máis próximas ao consumo final son as menos afectadas e as que están máis ao principio da estrutura de produción, da estrutura de capital, son as que máis sufren. O sea, cuanto máis avanzado está o proceso productivo, sempre sistemáticamente son as que máis sufren. Entón, é de libro que iban a sufrir máis. E ademais se lle suma outra cousa, que hai un drenaxe de capital enorme, é dicir, todo o capital que podía ser usado para financiar todas as empresas innovadoras foi destinado a débeda pública, a pagar rescates bancarios, a pagar todo tipo de cosas. Entón, o capital non hai para todo, ou salvas os bancos ou non hai para a industria. E normalmente paga o máis débil, como ben dices ti, que son os sectores que menos se ven, os sectores, a tiranía do status quo, que tamén falaba Milton Friedman dela, é dicir, que explica, os sectores aí instalados fan máis forza que os outros. Pero do teu discurso o que deduzco é unha cosa, que eres moi capital humanocéntrico, céntraste moito no capital humano e na innovación e na creatividade, e te esqueces moitas veces, ou veo que se esquece aquí neste debate, o capital físico. Un proceso productivo require de varios elementos. Primeiro, require dunha idea. O sea, algún científico inventa unha cousa, as ondas hercianas ou algunha teoría. Eso se transforma despois para algún inventor, algún creativo destos como os que traballades vos, nalgún artefacto. Pero despois falta o terceiro, que é o principal, transformar ese artefacto nun ben de consumo de masas. E iso é o que falta, porque pasa fai falta capital. E sempre estamos creando cousas, inventando cousas, e despois non temos capital para financialas. E iso como se financia o capital? Con aforro e, efectivamente, con menos gasto público. Si estamos con déficit do 6%, quer dicir, co 6% da riqueza nacional, en vez de ir gastada a estas cousas, vai gastada a gastos de consumo corriente. Por tanto, nunca se vai poder financiar estas cousas. Ou a un precio moi elevado, porque tes que competir con todo eso. E mentras non teñamos disponibilidade de capital, o sea, de aforros disponibles para eso, por moitas ideas e cosas que, A ver, que se Quique, nos ocurran, non vamos ter nada. Falta o último eslabón da cadea, que é o que está plantexando Miguel. O sea, Bueno. como hai que hai creatividade, hai, pero falta o último, que é converter eso Pero sin dúbida, nun ben de consumo. Sí, no, sin dúbida, no, non necesariamente nun ben de consumo. Un ben de, bueno, un ben de, non de pode consumo ser de paso de normal, nun ben de capital, nunha máquina, ferramenta, nunha cousa. Bueno, de feito, bueno, para ilustrar quizá eso que suxería Miguel, bueno, Alemaña é coñecida por ter unha estructura productiva moi sólida, de empresas, por certo, de tamaño medio, que ocurre que o seu tamaño medio supera os 250 traballadores, e moi forte en bens de equipo, non? Mentras que os franceses e os italianos pois, son máis fortes na creación de marca en bens de consumo. Nós non estamos aquí para renunciar a nada, non? Sino para bueno, intentar desplegar unhas políticas que, como suxerimos no documento, intenten xenerar novo coñecemento alí donde xa temos fortalezas previas, non? Como, por exemplo, desde logo, aquí facemos bens de equipo, en Vigo e en Coruña hai empresas que se dedican a fabricar liñas de producción, automatismos, pero tamén fabricamos bens de consumo, aí temos Pescanova, Fandicosta e un montón de empresas que non se trata de elexir, se trata de como introducir unha cantidade superior de coñecemento nesos novos productos. Que quere dicir coñecemento? Quere dicir algo novo, non? É dicir, pode que algo novo relacionado non só coa tecnoloxía, por certo, como se suxería ao principio, sino con métodos organizativos, con cambios, por exemplo, nos modelos de negocio. Algo que no que insistimos moito no documento é que somos cada vez mellores en actividades crecentemente obsolescentes. Cada vez somos máis productivos, pero en actividades cuyas tasas de crecemento de mercado están deteriorándose. Por exemplo? Por exemplo, bueno, vamos a poñer un exemplo importante para Galicia, non? É dicir, se eu hoxe traballo no sector do automóvil, estaría máis preocupado polos cambios no modelo de negocio que poden xurdir no noso sector que por algo que xa levo facendo toda a vida e que ten que ver coa incorporación de novas tecnoloxías, hard, non? Novos modelos de negocio, que quere dicir? Novos modelos de negocio quere dicir que como lle vai afectar ás empresas como PSA, como General Motors, que existan outras empresas como BlaBlaCars ou como Uber, ou van a ser constructores e vendedores de automóvil, que vai a pasar co automóvil? Vai a ser un ben para comprar, un ben para prestar, un ben... Xa. Y a eso yo solo quería añadir aquí, porque Miguel Anxo insistió mucho en el tema de que el proceso productivo supone terminar con un artefacto, ¿no? Pero efectivamente ese no es un, no, en Europa en este momento la economía por donde más competitiva se vuelve no es en la producción, ¿no?, de ese tipo de cosas, aunque también, pero se vuelve más en la producción de conocimiento, ¿no? Realmente lo que estamos produciendo cada vez más es conocimiento de funcionamiento de sistemas, de funcionamiento organizativo, de marcos, como el marco legislativo está cambiando, por ejemplo, en el tema del automóvil, ¿no? Está cambiando hacia un tema mucho más sostenible, al tema del coche eléctrico, al tema de compartir, ¿no?, el uso a un modelo de servicios, a lo mejor, en lugar de un modelo de consumo, cada vez, claro, las ideas nuevas que se vuelven más importantes que realmente el artefacto, el conocimiento de cómo producir innovación en un artefacto determinado. Julio. Bueno, yo quería hacerte una pregunta, Enrique. Que, hombre, que me lleva en la cabeza, digamos, años, ¿no? Es decir, o sea, frente a la tecnología y al I+D y a este tipo de cosas, yo creo que hay dos actitudes, ¿no? Una, intentar hacerlo nosotros mismos, ¿eh? Y lo que se está haciendo, que es comprarla. Y yo creo que ahí hay un punto a partir del cual compensa fabricarla, en el caso de que puedas tener éxito en el futuro, o si no, comprarla, ¿no? Es decir, yo no estoy nada seguro que una política de I+D de amplio espectro, digamos, ¿no?, que no vaya dirigida, por ejemplo, en el caso de Galicia, pues, o sea, el tema de o sea, de las medicinas, ¿no? Ya, ahí hay un sector importante. Es decir, ¿por qué no comprarla frente al hacerla nosotros? Eu creo que non é unha disyuntiva, é dicir, son estratexias que se complementan. Non hai ningunha empresa, eu non coñezo ningunha empresa, ni siquiera Toyota, é dicir, ningunha empresa ten todo o coñecemento que necesita para ofrecer os bens e servicios que ofreza no mercado, ningunha, non? Entón, desde ese punto de vista, por eso se fala tanto de innovación aberta, non? De que necesitas socios, e por eso falamos tamén no documento a necesidade de mellorar a conectividade interna e, sobre todo, tamén a conectividade externa. Necesitamos impregnarnos, non, de novas ideas co exterior, non? Ademais de favorecer a interna. Entón, desde ese punto de vista, non o vexo tanto como unha disyuntiva, porque ao final o que sucede coas nosas empresas en Galicia, en España, no resto do mundo, é que defendendo das áreas tecnolóxicas nas que están presentes, nalgunhas van a poder desenvolvelas elas, ogallá, noutras van a ter que comprar, noutras aliarse con alguén, hai distintas fórmulas, non? Gonzalo, ten que ser moi breve porque temos moitas cousas ás que falar. Algunha cousa para aportar. No, dúas ideas volvendo ao modelo educativo en dúas ordes. Una, cando os estudiantes chegan á universidade, a súa propensión creativa está basicamente definida. Entonces, cando chega un estudiante e non participa en clase e ofreces esa oportunidade, é porque basicamente pasaron por experiencias de premio-castigo, ¿no? Si no dices a resposta correcta, te vou a castigar, vas a quedar exposto, vas a ser un perdedor, ese tipo de cousas. E entonces aquí os acostumamos durante anos e anos e anos a la respuesta correcta, a la respuesta dada, a la respuesta única. Ese é o noso sistema educativo, entonces no premia o interesarse por outras cousas, o buscar outras O que pasa é que eu alternativas. teño que confesar unha cousa, cando leín o informe sorprendeume, eu pensei que ser innovador era unha garantía contra a crise, pero non, eh? Bueno, sí, claro que é. Por que dis que non? Por que Claro, entendeches bueno, que non? porque a ver, Miguel estableceu unha teoría previa, non? Como que probablemente sexa nun contexto de crise no que a xente se refuxia no elemental, digamos, ao final acaban sufrindo moito, non? No que a xente considera elemental. Pode que eu non este de Claro, acordo. non, eu probablemente tampouco, pero quero dicir, no, o sea, eu cando vin o dato das empresas innovadoras que pecharon durante a crise en Galicia é moi chamativo. Parece que era unha vacina, o sea, innovar en Galicia parece que era unha vacina contra o peche. Non, non foi unha vacina. Ao revés. No, a ver, tampouco ao revés. O que sucede, a ver, vamos a ver, eu creo que podemos botar unha ollada ao que sucede en Europa e o que sucede é que aqueles países con un entramado empresarial tecnolóxicamente, desde o punto de vista de innovación, máis sólido, xustamente son os que mellor aguantaron. Xa, porque claro, pero como sociedade, digamos, como claro, sociedade, claro. por suposto, ¿no? Porque, Claro. bueno, non dependen de actividades volubles, están situadas no mercado internacional e, por tanto, teñen unha posición internacional que lles permiten sobrevivir sólida. Nós estábamos nun proceso de mellora que intentamos recuperar, ¿no? Pero sufrimos un machetazo, ¿no? E ese machetazo, pois temos que recuperalo canto antes, e eu creo que niso estamos, ¿no? Bueno, pois con esa mensaxe ímonos quedar, recuperar canto antes esa pulsión, digamos, da innovación, a pesar de que a crise, bueno, pois afectou tamén ás empresas que se dedicaban a esto, con esa teoría que Miguel Anxo expuxo. A ver, Miguel Anxo está encantado con este tema xa rematamos contigo. A ver, a industria, España estaba centrada, un quinto da man de obra masculina traballaba na construcción. Entonces, se a industria da construcción lle vai mal, obviamente a industria que fai cimento, a industria que fai guindastres, a industria que fai camións, vaille mal. E a industria que fabrica componentes para fábricas de camións e componentes aínda lle vai peor. E as industrias que diseñan e pensan estas cosas aínda lle irá peor. Esa é a teoría do ciclo. É dicir, cuanto máis alonsado estés do ciclo final de consumo, máis vai sufrir unha empresa. Eso é o problema dunha crise. Entón, é previsible que as empresas que se dedican a últimas etapas productivas sean as primeiras en sufrir, porque sufren sempre en todas partes. Bueno, quedámonos con esta idea. Xosé Enrique Vázquez, profesor de Organización de Empresas e Marketing da Universidade de Vigo, moitísimas grazas unha vez máis por acompañarnos esta noite, por este informe, por este estudo do Foro Económico de Galicia, bueno, advertindo de que sempre hai que fomentar ese espírito e tamén que as aportacións que teñen que ver con algo cultural, que probablemente a Dina tocou nun punto que todos percibimos, non? Que ten que ver cas cousas que se fomentan no ensino. Graciñas, de verdade, un placer. Imos facer unha pausa publicitaria e enseguida falamos de cousas que teñen que ver co futuro político deste país, co futuro social e co futuro. Despois dese Comité Federal que finalmente decidiu que o Partido Socialista vaise abster o próximo sábado. Veremos quen e en que condicións.